O baile en Galicia está comprendido por 3 elementos diferentes: os puntos, pasos elaborados, con adiante tras adiante con diferentes elementos, as rodas, que facíamos con 1, 2, 3, e os paseos ou descansos. Para iso imos volver a coller os pasos cara aos lados. Imos ir cara a terra, 2 pasos, 1, 2, ou cara ao mar, 2 pasos, 1, 2. Igual que ao principio facemos un piso patada en cada lado. Imos cara a terra, 1, 2, piso patada, 1, 2, piso patada, 1, 2, piso patada, 1, 2, piso patada, 1, 2, piso patada.